Moi bons días, benvidos e benvidas a todos a esta retransmisión da primeira semifinal desta Final Four da categoría primeira autonómica da nosa primeira categoría aquí en Galicia. Como vemos xa, ou como ides ver, xa están en pista os equipos preparados para as alineacións desta primeira semifinal que enfrontará o Magope 6 do Nadal, Colla. Bos días a todos e a todas. Estamos aquí neste pabellón municipal de Vila de Noia e topamos aí cos adestradores dos equipos que se van a enfrontar agora, do SAR Plasticonium Manuel Fernández e do Magope 6 do Nadal Jorge Fernández. Bueno, chicos, como chega, Manuel, contanos, como chega o equipo a este encontro? No, chega o equipo, pois chega bastante ben, a verdade que no, por ese lado non temos queixas, chegamos moi motivados, como ten que ser, xogamos unha final, perfecto, chegamos de momento, a verdade que mellor que nunca. Jorge, pola vosa parte, este enfrentamento xa se viviu de maneira intensa nesta tempada. Contanos, onde crees que vai estar a clave deste encontro? Nos acertos dos xogadores aquí en a final. Os partidos que se deciden a un só partido dependen de héroes e de villanos. O sea, aquí o xogador que ten acerto, que destaca, o que saca o partido adiante, o que se bota o equipo á espalda, é o que triunfa, o que ten acerto é o que se leva o cato a agua. Por último, unha preguntiña rápida para os dous. Manuel, como ves ao equipo e como chega o equipo de motivación a esta final, imos de chamar? O equipo, para chegar a unha final, chegamos motivados, sabemos que é o rival moi complicado, que deu uns moitísimos problemas este ano, pero o que dixo Jorge, o que aquí nun partido que se prevé moi igualado, o acerto de cara a portería será determinante. Jorge, pola vosa parte, esa motivación do Magope 6 do Nadal? No punto máis alto. O sea, estes momentos da temporada é para... Non hai que dicir llenado un xogador para chegar a un partido como este e dar o máximo. Están entregados, están preparados e non queren facer outra cosa que facer o seu mellor per toda a temporada. Pois nada, moitísima sorte aos dous e vemos en 5 minutiños deste enfrontamento do SAR Plasticonium contra Magope 6 do Nadal. Feitas as declaracións de ambos os dous entrenadores, hoxe conto aquí a miña esquerda con Iván Andrade, que vai ser o meu compañeiro durante esta mañán para esta primeira semifinal. Iván, moi bons días. Moi bo día, Charly, encantado de estar aquí contigo en esta fantástica Final Four, sobre todo nestes 2 partidos da mañán, na sección masculina. E, bueno, como ben dicíamos os adestradores nas declaracións que acaban de facer, vamos a ver un encontro moi interesante, moi reñido entre dous equipos de moitísimo nivel. Vamos a ver agora como se están preparando xa os dous equipos para facer as presentacións. Vemos aí os árbitros en imaxen tamén. Bos días a todos e a todas e benvidos a esta primeira semifinal da primeira autonómica masculina que enfrontará os equipos SAR Plasticonium e Magope 6 do Nadal. Por parte do equipo visitante temos a alineación de Magope 6 do Nadal con número 3, Raúl Noguerol. 5, Alberto Bao. 8, Marcos Domínguez. 10, Carlos Fernández. 11, Xavier Soutullo. 12, Andrea María Pichel. 13, Santiago Iglesias. 14, Adrián Leirós. 15, Diego Fandiño. 16, Gerard Conil. 18, Joel Méndez. 22, David Alves. 27, Álvaro Cameselle. 30, Xoán Otero. 32, David Rial. 37, Iago López. 76, David Doval. 77, Samuel Couto. 98, Jorge Gallo. Adestrador, Jorge Fernández. Axudante adestrador, Rubén Suárez. Oficial, María Prelchi. Oficial, David López. Por parte do SAR, do Mobility SAR, o número 1, Pablo Sánchez. 6, Alexandre Cernadas. 7, Aarón Fernández. 8, Manuel Pérez. 17, Imanol Cobián. 19, David Blanco. 20, Iago Docal. 21, Javier Rivas. 24, Lucas Bouzón. 27, Gabriel Martínez. 28, Iván Vázquez. 33, Alberto Carballido. 51, Daniel Pereira. 62, Alan Castro.
E 85, Gabriel Pazos. Adestrador, Manuel Fernández. Axudante adestrador, Manuel Ferreira. Oficial, Ricardo Domínguez. Oficial, Javier Rivas. Equipo arbitral deste partido, Alberto Rodríguez e Rubén Iglesias. Paula Calvete e Luis Alberto Alfonso harán as funcións de anotador cronometrador. Delegado operativo, Aurelio Barreiro. Es que cambiaron de nombre. Moi ben, pois feitas todas as presentacións de ambos os dous conxuntos, volvemos a retomar entón, Iván, ese partido que como falaban os adestradores vai ser un partido reñido pese aos resultados que hubo principio de temporada con un 6 que lle ganou por 9 a SAR na primeira volta, un 27-18. 27-18 da primeira volta, pois un 22-25 na segunda volta, un SAR 6 do Nadal. Bueno, sí, parece que vai todo a favor do 6 do Nadal, pero bueno, isto ao final é a un partido no que todo pode pasar en detalles, pois pode calquera dos dous equipos, ademais Charlie ti sábelo como a min, non? Que podemos ver estes equipos nos últimos anos varias veces en Primeira Nacional, non? Que son dos equipos clásicos que visitaron. Tamén que visitaron Carballo, pero incluso algún xogador con anos de experiencia tamén en Liga Plata, como por exemplo Cadilla, cando estuvo de porteiro pois no Teucro, bueno, pois hai xogadores que teñen moita experiencia tamén como decían, isto vai a ir de acertos, de baixar o número de erros. Así que vamos ver como están atinadas as porterías, como están atinados os ataques, as defensas, sobre todo, que pensamos que vai a ser algo determinante durante o partido de hoxe. Pois sí, vai a dar inicio este primeiro encontro, un apaixonante SAR 6 do Nadal. Sabemos que están recollendo toda na pista todos os que estades vendo o partido desde diferentes dispositivos ou na casa. Vedes sobreimpresionadas aí nas vosas pantallas as diferentes alineacións que comentábamos antes. Tamén este Vila de Noia que empeza a coller un pouquiño de color, a xente empeza a chegar, partido primeira hora da mañá. Sí, primeiro de cedo, os equipos que veñen neste caso de Redondela e de Vigo. Bueno, pouquinho a pouco seguro que o Vila de Noia vai collendo cor ao longo deste día, no que veremos ata 5 partidos de balonmán. Exacto. 4 da Final Four, pois pecharemos a xornada con un Calvo Siria Ciplas Cañiza de Primeira Nacional. Pois balomán servido para todo sí, día. Para todos. Tanto na xornada de hoxe sábado como na de mañán domingo, que tamén teremos, por suposto, os terceros e cuartos postos e as finais. Sabemos que empeza a salir a SAR, foto de cada un dos equipos tamén. E vamos a ver cales son as disposicións. A SAR ten un equipo un poquinho máis físico, digamos, non? Un poquinho máis alto, con Cernadas no centro. Ten a Gabo, a Gabriel, o número 85, tamén experimentado xogador, como falábamos antes, en categorías pues, nacionales. Iván, que é un moi bo central, que tamén leva correcto o ritmo do partido e a experiencia de que falábamos en portería de Dani Cadilla. Dani Cadilla, teño que recordar na tempada pasada que fíxosenos de noite un partido de Primeira Nacional contra ese porteiro. Foi un auténtico pesadelo. Vamos a ver agora tamén o 6 do Nadal que sale con Andrea en portería. Leirós tamén outro experimentado xogador. Xoán no lateral esquerdo, con Alberto Bao, que tamén pasou por diferentes equipos da provincia de Pontevedra. Gallo no pivote. Temos ali no lateral dereito a Marcos Domínguez e o extremo dereito que será para Álvaro Cameselle. Está Rubén disposto a dar o inicio do partido. Animan as aficións. Saludos protocolarios de inicio. E agora xa non hai amigos. Agora non. A xogar. Comeza o 6 do Nadal. Vemos aí que a SAR ten ese 6-0 clásico, podemos chamar. Vamos a ver que disposición defensiva leva. Moi ben Xoán, que continúa. Volve a bola. Vemos a Alberto Bao, Adrián Leiros, que non se o pensa. É un xogador que gana moi ben o ángulo cando salta. Xa lle estaba esperando abaixo Cadilla, sí. Falábamos de que se lle fixo de noite o ano pasado aquí a... Bueno, moitísimo, foi un auténtico pesadelo. Moi ben, Gabo, que volve a filtrar, lanza, parada de Andrea. As dúas primeiras accións en un pouco máis de 45 segundos de encontro. Corre agora 6 do Nadal, intenta poñerlle velocidade neste segundo ataque. Que ven Alberto Bao, e moi ben a defensa aí Cernadas, que levou o pivote xusto
para axudar o seu compañeiro aí, para botarlle unha man a Iago do Cal. Imos ver. Falan aí. Y parece que un se golpe, mancou sí. Alberto. Paran o tempo. Parece que se mancou Alberto, non sei se Que foi un choque, no, co pivote. A verdad que non nos percatamos desde aquí arriba porque foi xusto cando fintou cara o pivote. Vamos a ver, esperamos que non lle pase nada o central do 6 de Nadal. Esperemos que solo quede nun golpe. que se da perna dereita non é quen de apoiala correctamente, non sei se foi ao final. Pois malas noticias para Sí, empeza o mal o 6 do encontro. Nadal, Para o equipo vigués, para o equipo de Coia, non é quen de apoiar, mártase moi dolorido Alberto Bao. Está quentando aí xa, vemos en pantalla. O número 3 a Raúl Noguerol. Vamos a ver quen entra. Recordemos que ten que estar 3 ataques. O xogador Alberto Bao ten que estar fora. Pouco vai aí, como decíamos, Noguerol a ocupar o posto de central agora. Vamos ver, moita comunicación na defensa de Asar, falando, intensos. Vemos aí, sacan o pivote, Gallo. Está unha xogada tamén moi utilizada por moitos equipos agora. Moi ben, aí Cernadas, moi duro o contacto, que ben, a verdad. No contacto Cernadas. Como ben dicía Charlie, a defensa de Asar, que é moi física, un equipo moi alto, de moita envergadura. Que ven aí gañada esa finta o forte, vai Cameselle, que ven a parada de Dani Cadilla. Como ya aguantou, corre, vai Imanol, balón, ollo que non busca o chut, vaya xogada máis atrapallada, ¿no? Sí, quedou o balón así un pouco trastabillado ao extremo. Sigue Iván, primer 7 metros do partido. Foi clara esa invasión de área do xogador do 6 do Nadal de Xoán. E vamos a ver quen é o valiente que tira este primer 7 metros. Lanza Iván Vázquez. Vamos a ver. Primeira pena máxima. Adentro Iván. Primeiro gol do encontro para Asar. Que recordamos xoga de visitante no día de hoxe. Sí, ahora O local é o Magope 6 do Nadal. E tamén lle estaba esperando a Andrea abaixo, Foise abaixo con todo nese 7 metros. Nestas categorías os partidos xa teñen unha importancia vital, ¿no? E máis estes dous partidos do fin de semana. Vamos aí, ollo, sigue Leirós, balón para Xoán, que busca portería, cruza de novo, aí con Noguerol, que filtra balón. No, moi ben a defensa de Asar, Otto Franco move o balón rápido, 6 do Nadal, intenta darlle velocidade ao seu consunto para intentar abrir ocos na defensa viguesa. Unha das claves que creo que está ahora resolvendo bastante ben Asar é que tanto Iago como Cernadas están parando moi ben o pivote. Gallo é un pivote que corta moito, que é un incordio para as defensas e o están parando, a verdad, que moi ben. Están a defender moi ben. Moi ben Gallo ahora. Moi ben parado Cernadas aí co pollo de Iago. Falando de Gallo, ¿no? Que decías como son capaces de atopar ao pivote vigués. Levantan man os árbitros, ollo, golpe. Sí. Se non nos fallan as contas, creo que levan un pase. Va un pase, faltan 3, efectivamente. Vamos a ver como está preparado agora. 2, aí. Volverá a levantarse Xoán, casi seguro. Hai que lanzar. Lanzamento. Parada outra vez de Cadilla. E non hai pasivos, recordemos agora. Recupera o balón. O tocar o porteiro. Sobreimpresionado aí na imaxen o que está sendo protagonista xunto tanto con Iago como con Cernadas. Aí o temos. Recupera o balón Asar. E corren, Aí un pouquiño cara o equipo Redondelán. Para aí Gabo, moi ben parado, porque ademais están facendo un cambio para que… Sí, moi bo repregue tamén de 6 do Nadal. E vamos a ver que prepara ahora neste ataque posicional Asar. Iván empeza na dereita, Gabo no centro. Temos ali a Imanol na izquierda. Balón para él. Busca Iván. Seguramente vai a ir a buscar un para gañar. Que ben o fai Iván. Sí, balón. Moi ben. Madeira. 6 do Nadal que vai correr tamén. É unha das armas que ten este equipo. Ollo que se colle o balón, son dobles. Non sabemos, non apreciamos desde aquí quen o puido tocar. Que foi o que indicaron os colexiados, pero acaba recuperando o balón o equipo de Redondela. Decíamos, o Asar en ataque vai buscar moito espacio para Iván, para que vaya ese sus para uns. Ademais teñen a Carballido, que é un pivote que gana moi ben ese espacio, que ten o centro de gravedade moi baixo, e vai ser complicado tamén para xogadores como Gallo, como David, defender eses balóns tan abaixo. Pero imos ver, vai Imanol, que se vai levantar aí desde 9 metros. Moi boa chapa de Gallo. Moi ben. Balón que se queda para Asar.
E que levamos 5 minutos de partido, 0-1. 0-1, pero o partido está sendo totalmente intenso, Sí, sí. Xa levamos 3 paradas, 2 de Cadilla, unha de Andrea, 2 blocaxes. Sí, un tiro a pau. Seguramente o ritmo vaya increchendo, ¿no? Moi ben Imanol aí buscando, balón para Gago, que Boa ben traslada xogada. Cernadas o balón e adentro. Sí, Vaya señor, gol, que ben o rectificado. Que gol máis bonito de Alexandre Cernadas. Ollo, que defende no centro, que ven aí Boa, agora sí, Xoán, como a- encontrou a Gallo. E ollo que Cernadas está no chan. A queixase dun golpe na cara. Dicenlle que ben, recupérase. que está ben. Pudo Recupera ser perfectamente. un choque fortuito. Está ben o extremo dereito que defende no centro. Ollo, Sí, señor. Pues acabamos de Hai ver poucos unha- xogadores, Sí. esos, Hai poucos xogadores, e a verdad que dá gusto miralos xogar e sobre todo defender con tanta intensidade. Pues acabamos de ver o primeiro gol de Seido Nadal coa xogada que indicaba Steve Charlie. Que intentan buscar a Jorge Gallo. Ataca agora Sar. Balón para Iván, que tamén xoga moi ben o 2 para 2. Aí o tendes Boa, con Carballido, rebote. que ben se gira Boa. moi ben a defensa. Como se move Carballido. E ollo que 7 metros, acaban de marcar os 7 metros por a defensa interior de Marcos Domínguez, que asume. Estaba Sí. dentro da área, volve Vai a lanzar Iván Es- Vázquez. Iván contra Andrea, que engañará agora este duelo que Boa, ben boa, o por lanzou. arriba. Moi ben localizado por parte de Iván, cambiando tamén os lanzamentos de localización. Nada, vemos agora que vai a preparar os 6 do Nadal neste ataque, Iván. Pues ahora sí que con un pouquiño de calma o equipo vigués. Recordamos que este xa é o terceiro ataque, porque foi no Sí. que perderon o balón que fixeron dobles no saque anterior, que foi gol en este, que ven agora Noguerol, pero aí o estaba esperando de novo Cadilla. Xa podería volver a entrar Alberto Bao, esperemos que non lle pase nada. E sube rápido a Sar, Imanol para Gabo, que se lle escapa. Al final to- o balón que queda para Asar. Resbaloulle das mans a Leiros, Volve o balón para Gabo, que ven o amago, ¡Qué e golazo! adentro. Sí, Boa señor, que ben está xogada. xogando a Sar, Sí, señor, está moi boa xogada. Moi ben, escondeu o balón moi ben. Moi ben a defensa tamén aí. Cartón amarelo para Cernadas polo agarrón a camiseta. En ataque está a plantear moi boa situación, xa toparse Moi cómodo a Sar, sí, moi cómodo, sobre todo estaba topando ocasións claras o equipo de Redondela, como este último gol de Gabi Pazos. Vamos a ver ahora. Aí vai Marcos, que vai para Xoán, corta Gallo. Isto é un procedimento que utiliza moito, que corte Gallo, volve a ganar aí Marcos para Leirós, que gana moito Leirós, ángulo boa, e volveu a boa esperar parada. outra vez. Dani Cadilla, Que non so saca pensa. rápido. E El adentro. gol. Ollo a Sar, que empezou moi ben. Empezou moi ben este encontro. Anota Gabi Martínez, 1-5. A diferencia está sendo en que a Sar está moi ben asentada na defensa agora destes primeiros 8 minutos e medio de partido e ademais Sí. Cadilla está aportando Está aportando o que moito, sabe. efectivamente. E vemos tamén que ven Gabo, que ven Recupera foi ese impar, ollo que suben Sar. tamén Iago. Aí vai e adentro. Gol, agora sí, de Iago Docal. Un 6. O banquillo do 6 do Nadal que pide aos seus compañeiros que levanten un pouco o ánimo, porque decíamos, a verdad, que tampouco empezar non é fácil, non é doado empezar un partido ás 10 da mañán vindo de Vigo, pero o equipo do Redondelán está moi enchufado. Moi enchufadísimo, 6 goles en 9 minutos, máis 5 no marcador. Tamén podemos decir, e iso afecta, non? Cando estás xogando, que se tiñas un plan de partido previo e resulta que no primeiro segundo do partido no primeiro ataque o teu o teu central central titular ten- xa se ten que sentar e ten un problema, iso Claro, non? Que a Iso persoa mostra. que vai a dirixir os ataques, pois xa se ten que que ben sentar. Leirós nesa circulación. Está moi ben a defensa da Sar. A Cernadas. todo o conxunto está Está moi ben, amosando un nivel moi bon neste inicio de encontro. Vemos aí, volve aí Noguerol. E Moi ben esa, igual, así como pitaran os 7 metros anterior pola defensa de Marcos, agora acaban de pitar eses 7 metros pola defensa de Gabo. Vamos a ver se Leirós no seu tercer intento e quen de superar a Cadilla, non? Pois sí, vai a lanzar Adrián Leirós. E nin con estas, A resposta de Dani Cadilla. Pechou a cancela. Pechou a Impresionante. cancela. Pechou a cancela o porteiro de Redondela, que ten
Adrián Leirós en un 0 de 3. A ver se vai a ser que se lle dá excelentemente ben esta pista a Dani Cadilla. Iso non vamos a facer o mal do comentarista, pero despois vamos a agafar aquí a xogadores e o que queremos é que todo o público disfrute desta Final Four de Primeira Autonómica. Ataca de novo aí Xoán, Álvaro, Gallo como sempre cortando, incordiando aí a defensa da SAR, pero sigue moi ben plantado. Ahora pasa Imanol, o centro da defensa, porque non puderon facer o cambio de defensa-ataque. Vemos que está ali Carballido no exterior, outra vez Noguerol. Oye, E outra vez Cadilla, balón para Cameselle, ahora sí. e bate polo corto. Cameselle bate polo corto a Dani Cadilla. 2-6 e a SAR que non. Que ben Imanol aí. Pasa ao extremo. Gol. E gol. Neste caso de Gabriel Martínez. Gabriel Martínez. Sí, señor. Hai unha variante defensiva que está facendo moi ben a SAR. E que cando encara a un dos dous centrales, se sale o punto débil e o dous, neste caso, tanto Gabo como Gabriel, que acaba de marcar o gol, presionan o seu par, presionan o lateral e iso deixa os centrales con moi poucas opcións. Efectivamente, con moi poucas opcións. Ademais, Vamos a ver. Esta xogada, o contragol da SAR foi moi ben moi parada. rápido. Que ben ahora, moi Sí, ben, aí boa Noguerol. xogada de Noguerol. E a SAR que Vemos saca outra vez rápido. o Que ben, contragol. outra vez. Moi ben. 4 segundos, un contragol de SAR. Ou incluso algo menos de 4 segundos. E ahora xa lle imprime un poquillo máis de ritmo tamén os 6 do Nadal. Vemos aí outra vez a Noguerol que se levanta, xoga co amago, volve Marcos outra vez, finta para dentro, 7 metros. Os dos defensores da SAR estaban dentro. Dentro, clarísimamente. Moi ben indicado por parte dos colexados. Vemos que tanto Iago como Cernadas encontrábanse xa, non estaban nin pisando a línea, que estaban pisando a área. Ahora cambia o lanzador. Noguerol. Sendo Nadal, vai lanzar o Noguerol. E que ben enganou co corpo a Cadilla. E como lanzou recto ese lanzamento que pongo 4-8 no marcador. Estos partidos son moi longos. Ahora xa o 6 do Nadal xa está carburando un poquinho máis. Empeza a carburar, empeza a topar ocasións máis claras no ataque. E agora temos que ver un pouquiño esa defensa característica do 6 do Nadal, non? De ese xogo de impares, de ese xogo de presión, como está facendo Gallo ahora. Aí temos aí outra vez a par de Marcos, desas axudas defensivas. Moi ben David. E moi ben ese… Franco. 6 do Nadal. Vamos a ver que fai Xoán. Tenta correr, a piques de… Moi ben, non gañado máis aí o entre bote. V2. Sigue a bola. Sigue Xoán, que non quere que se perda o ritmo. Moi ben, está moi ben. Defensa agora intensísima. Está Alex Cernadas moi Cernadas. ben, pero moi ben. A verdad que está Ahora que moi está. forte, está moi duro. Chegou con moita enerxía esta mañá Alex Cernadas a Carballo. Iso bonito. Iso Sí, bonito. sí, Iso señor, iso por moi bo velo. supostísimo. Iso moi bo velo. E sobre todo indica que estes dous equipos queren unha plaza na final de mañán. Así que vamos a ver agora. Volve Noguerol, que está subindo moi ben a SAR. Está tendo as axudas defensivas tamén Sí, no momento correcto. Vamos a ver se dura así todo o partido. Volve outra vez Xoán. Que ben. E aí que chocaron Golpe aí. Franco. Chocaron bueno, cabeza a Sí, cabeza de cabeza Xoán Cafaciana de Cernadas. Cernadas que, bueno, Se pensa queixa, que non? pedía algo máis. Esos son choques fortuitos do encontro. Vemos aí que ben Noguerol esa cinto débil. Moi ben Xoán, que ben axuda outra vez de Cernadas. Cernadas. Está moi duro. Ollo que ten amarilla. Sí, Entón, a Cernadas seguinte ten acción cartón xa amarelo. a seguinte acción xa será unha sanción progresiva de 2 minutos. Vemos o pasivo. Busca aí Marcos, moi ben. Que ben corta Gallo, sabendo que o seu compañeiro vai fintar o centro, Sí, O señor. que lle dá ese pivote o 6 do Nadal, arriba Xoán, que ben se levanta, outra Uy, parada, Gallo que espera, aí, 7 e metros. moi ben, E aí entre a man e o longueiro. e moi ben indicado, porque Gallo, que ademais tamén espera todas esas accións, espera a coller o balón, vemos aquí na repetición, o podendes ver, ese lanzamento moi ben parado, Mira, parado por Dani e Cadilla. miramos o que ten a longueiro. posición ganada, lanza, Sí, e lle toca no clarísimo, momento de sí, no hai lanzamento, nada que… o podemos ver tamén sobreimpresionado nesta pantalla, A neste posición marcador do Vila de Noia. vai a lanzar Raúl Noguerol. Vale, están aquí. Parece ser que hai un pequeno problema co tempo. Parado nesta metade da primeira parte. Que susto no Ecuador desta primeira metade. E vemos aí o 4-8 sobreimpresionado o marcador. E de novo
Outra vez Noguerol. Noguerol Sí. que vai intentar batir de novo a Cadilla. Vamos a ver quen sale victorioso. Amago. E outra vez parada, Dani Cadilla. Cadilla. Leva 2 de 3. Que ben motivado, Ben motivado o porteiro de Redondela. De 3, lanzamento de 7 metros. Dani Cadilla xa detivo 2. E vamos a ver agora, frena un pouquiño o ritmo do partido. Iván pide que os compañeiros lle esperen abertos. Vemos aí que xoga para Gabo. Volve con Imanol. Iván, ábrelle Gabo. Moi ben ese corte do pivote. Ollo, ui, que ben. Pode haber algo máis, ¿no? Sí. No recupera o balón, Seido Nadal. Volve esa Marcos contra, gol de adentro. Marcos. Si decías que pudo haber algo máis aí. Sí, pero a verdad que o contacto foi frontal. O xogador do 6 do Nadal, perdón, da Sar, seguiu, Sí, vai ao seguiu peito, o balón. un poquinho máis alto, parece que lle vai a faciana. O que pasa que o xesto do O xogador xesto sí que tamén dá lugar a confusión, a ¿no? dúbida, sí. E agora 7 metros, por esa axuda tamén interior que acaba de haber. Vamos agora. Iván que leva 2 lanzamentos marcados. Primeiro abaixo a dereita, segundo a arriba a súa esquerda. Cambio porteiro Jorge Fernández, entra Gerard Conil, Gerard Conil. E vemos porteiro aí. E non lle tembla o pulso. Sin problema ningún. Iván Vázquez de arriba. 3 de 3. 3 de 3 en 7 metros. E pongo 5-9 no marcador. Esta renta de 4 que está mantendo agora a Sar. Iván pide calma. Acaba de facer un cambio. Manuel Fernández acaba de cambiar a Cernadas. Está no centro de defensa. Sigue, ahora está Gabo, que tamén leva facendo esas labores de central defensivo tamén dende moito tempo. Continúa e que é máis diferente a Gallo. Un pivote quizás máis posicional. A ver como solventa esta papeleta agora a Sarar. Ataca Marcos. Balón para Carlos que traslada. A ver, Carlos ten un tiro moi potente. Pois o lanzamento forte de Carlos se vai fora. E que venga. Rápido Cadilla. Non chega ao extremo. Oh. No, ui, va. Pisando. Sí, está pisando, sí, pode ser. Penso que Jugada moi rápida. O balón que se foi quizá demasiado longo o envío de Dani Cadilla. e hai os xogadores que, como é normal, piden o gol porque é un gol bonito, ¿no? Totalmente. Pero para mí foi probable. pisando, para mí foi Sí, pisando. sí, que É está- moi complicado tamén xestionar Jugada iso. demasiado rápida. E vamos a ver agora, de novo Carlos, que ven Ahora aí, sí. pero a min tamén mo pareceron ese ciclo de pasos porque quixo lanzar a primeira, non foi capaz. Nada, roubo de balón. Queixanse os xogadores. Eu creo que se equivoca Dani Cadilla enviando o balón tan adiante, será aí esa confusión. Pero si é certo que Pode pasos ser, teñenos que sacar un poquinho máis adiante, non? pode ser un erro, pero penso que temos unha moi boa peresa arbitral con Rubén e Alberto. Hai experiencia de sobra Sí, para poder total e absoluta. O balón, lidiar creo que este hai- tipo de partidos. Eu creo que se equivoca máis neste caso. Vaya Madre mía, golazo. como está Imanol hoxe, Vaya golazo. Como viu, De Imanol Cobián. como viu o lateral. No, decía, eu creo que ese pase de Dani Cadilla creo que se leva a confusión a todo o mundo. De feito, incluso o propio Seido Nadal non tiña moi claro con Sí. como quedarse con ese balón, non? Cuando pasan este tipo de accións sempre o balón sempre por o máis listo. Sí, Que efectivamente. Mocolla, E houbo un en Seido Nadal neste efectivamente. Vamos a ver como prepara agora o ataque. Vai Noguerol, que ven. Agora os cambios están a costar máis. O contacto foi previo ao lanzamento. Decía que lle está a costar máis agora a Sar defender estas accións porque o non cortar Samuel, o pivote, non están precisamente preparados para o que estaban facendo antes. Entón, a ver como resolven. Que ven aí esa, moi ben esa defensa de Iván. E se están queixando dende o banquillo do 6 do Nadal por esos contactos posteriores ao pitido. Vamos a ver agora. Volve Noguerol, finta. Que ven esa... Boa xogada aí colectiva. Ese pareceu un pick and roll. Parecía Sí, máis de sí. baloncesto. Boa xogada colectiva que remata Carlos Fernández. Que ven Imanol de novo. Como está o xogador da Sar. E volvemos a ver outra xogada contragol rapidísima de Sar. E vemos aí que o central defensivo Iago Docal está pedindo, Sí, se está pedindo un cambio. aire. Iso demostra da intensidade que A están intensidade, sobre todo a velocidade coa que
coa que está a atacar tamén a Sar, non? E vamos a falar un pouquiño da acción de antes, porque Carlos fixo moi ben esa porta atrás, non? Ese querer ir ao medio en ganar aí a Iván para utilizar o espacio exterior. Sí, pois… E iso é algo que como a Sar tampouco corrixa, porque é algo que fan habitualmente, pois lle pode costar… Pode atopar un bo filón aquí o equipo vigués. Vamos a ver agora que prepara. Marcos que se pasa ao lateral esquerdo. Volve, intenta gañar. Que ben entre 1 e 2. Moi ben. Moi ben aí o lateral de Colla, que quizás están pecando ahora os 6 do Nadal de non filtrar un poquinho máis de balón aos extremos, porque encontraron outra cousa foi que a transformaran. Que funciona, pero creo que ten Pero que jugar encontraron un moi poquinho boas máis. situacións de lanzamento, Que ben o pivote aí, e moi ben a Carlos, o axuda de pivote. Iván, Podían buscar filtrar máis balóns a Xavi a ver agora que tal, temos ali a Álvaro Camiselle a ver como lle vai. Moi ben aí, levántase Carlos, que ben filtran a bola, moi ben a man de Gabo. E por ese manotazo protestan os xogadores da Sar, pero vamos a decir desde aquí que Gabo tiña unha amarela. Sí, tiña un correcto. cartón amarelo xunto con Cernadas, eran os dous xogadores que estaban amonestados, co cual está perfectamente… Está perfectamente indicado. Din aí os comisarios que había como agarrón de Gabo Pazos. E vamos a ver agora que prepara nesta primeira superioridade do partido Sí, no minuto 21. o 6 do Nadal. A ver como planteza Temos este ataque. moi clásicas as de cambiar, ese corte de balón para ganar o espacio. O lanzamento fortísimo de Carlos, que detén Dani Cadilla. Ollo aí. Moi ben. Está se endurecendo Rubén. un pouco o partido. Ollo que Cadilla está xogando xa. Está facendo a guerra Xa psicolóxica. está facendo, e iso é moi importante tamén, Ollo, hai que dicilo. Tira de veteranía, que eso… Cada xogador xoga as súas cartas. Sí, Iso efectivamente. Está aí Tira. facendo sempre dentro da Dentro da, deportividade. deportividade. E agora sale Lucas, o centro. Entendemos que a Sar xoga a portería baleira, non o poden ver nas imaxes, pero Cadilla foi o cambio. Entendemos que irá Iván ou o extremo dereito a facer ese cambio. Aí o temos. Moi ben. Sí, Moi ben conseguido 7 metros por parte de Iván. Venga o cambio rápido Manu Pérez, que é o extremo. E hai 7 metros. Eu sempre que comento, mentras Iván se prepara, vamos a deixarlle lanzar os 7 metros e despois facemos a aportación, a ver quen é o gañador. Que ben, como lle cambiou o lanzamento arriba Iván. Como levou a Andrea, Cara a dereita, como lle meteu esa muñeca. Vaya repertorio de lanzamentos acaba de amosar Iván. E tempo morto, que vaya a solicitar o que acaba de solicitar o 6 do Nadal. Escoitamos o seu adestrador. Bueno, mientras podemos observar nas pantallas o A Manu Fernández. dando as súas indicacións. Bueno, comentamos iso que íbamos a decir antes do lanzamento dos 7 metros. É que estes partidos, ahora vai gañando a Sar de 6, despois a segunda parte vai ser un mundo, pero Isma, o entrenador que agora é o adestrador do Porriño, sempre nos decía que os partidos igualados decídense nas superioridades en os lanzamentos de 7 metros. E a superioridade de momento vai 1-1, porque, perdón, 0-1 para 0-1. Sar. En lanzamentos de penaltis, a Sar leva 4 de 4. O 6 do Nadal leva 1 de 3. Entón, tamén a defensa está sendo moi boa por parte de Sar e o seu porteiro está nun modo increíble. Vamos a ver agora que foi o que preparou Jorge Fernández na súa pizarra. Finalmente non podíamos escoitalo, teníamos problemas de son para escoitar ao adestrador. Vamos a ver agora. Vemos as indicacións de Cadilla que lle dice aí a Cernadas que lle tapa un lado, que el se vai po outro. Xa iso é veteranía e confianza, Sí. Iván. Moi ben, as indicacións aí de Cernadas dicindo que estén todos xuntos. Aí esa pregunta para que vaya Noguerolo medio, corta. O balón se vai alto. Va a decir que volvía Cernadas á defensa. Sobre todo en esta inferioridade. Balón que recupera Sar Plastic Omnium. Con toda a humildade do mundo, todos os comentarios que decimos non son para facer ningún feo, pero eu penso que se está equivocando o 6 do Nadal buscando ese lanzamentos de 9 metros,
cuando os defensores precisamente están cerrando eso e Cadilla é onde se está sentindo máis cómodo. Acabas de decir ti, non, como me falaban Fernadas e Cadilla. Exacto. Se ti vai a un lado que hubo a outro, non? Entón, buscar un pouquiño máis esas penetracións. Xa prevén levantar eles a mano. mesmos a xoada. Aviso de pasivo. Que ben, Iván, decíamos que era moi bo Extremo. central. Ollo que renuncio chut. Moi ben, agora o 6 do Nadal. Non hai pases, indica neste caso Alberto Rodríguez. E hai que Vai a lanzar. Quizás penso que se equivocou o pivote da SAR. Alberto Carballido estaba ten Imanol, como se suele decir, non a flecha para arriba. Igual había que buscarlo a él, que venga impar de Iván. Como corta aí. Boa defensa aí de Iván Vázquez. Algo que está facendo moi ben Manuel Fernández é ir cambiando os defensores, porque fíjate que ahora está Lucas Bouzón no centro da defensa. Sí, está a demostrar unha variedade defensiva moi interesante e que lle están a funcionar todas. Recordamos que no caso de pasar, vaya parada. Vaya parada outra vez entrou aí. Parada a madeira de Dani Cadilla. Corre rápido Sar. Con ahora sí un pouquiño de calma. Moi ben. Bueno, resbalou aí Lucas ou caiu despois dun contacto. Sar que xa recuperou o seu xogador excluído. E que despois do tempo morto continúa o mesmo marcador, 6-12. Partido, decíamos, ¿no? O sea, moi ben as rotacións por parte da SAR, porque recordamos que mañán hai outro partido, que pode ser Mañán ás 4 da tarde. Outro encontro. E a final, e a primeira hora da mañán, que ven. Oh, madre vaya. mía, como está Imanol hoxe, Sí, señor. Imanol Cobián. Ten o látigo preparado. Vemos que Carlos xoga aí, busca esa finta. Ahora sí. Ese pasito, un 2. Moi ben, de Carlos. Sacaba rápido Cadilla para o contragol. Non chegou ese balón a ningún receptor. Non se entenderon aí os compañeiros. Pois inicia un ataque. Entramos nos últimos 5 minutos da primeira mitad. 7-13 máis 6 para o equipo de Redondela. A verdad que está sendo un partido… Empezou un pouco… Empezou un pouco lento, ¿no? Digamos que tiñan que engrasar os dous equipos. Non frío, pero será un partido, bueno, con un ritmo así a mellor máis… Que ben ese amago! Por favor. Sar. Estamos a un nivel máis que interesante nesta mañá en Carballo. Que ben a impar de Iván. Esa defensa de… E temos que decir que a SAR está facendo as cousas con moito sentido. Hai moito traballo porque están vendo que o 6 do Nadal está levando neste momento todo o balón moito cara a zona dereita do seu ataque. Moitas fintas o forte, que ven aí o balón filtrado. E ollo que está vendo moito agarrón de camiseta. Os árbitros xa sancionaron iso con 2 minutos. Busca Xoán de novo, balón para Carlos. Marcos que busca aí moi aberto a Lucas. Que ven agora. Aí de Carlos, estira un apoio. Gana perfectamente a Dani Cadilla. Esa vez o contragol, corre rápido a Sar. Está ganada. Ollo que ven os amagos, como que ven está a xogar a Sar cos amagos. Ollo que vai Aí, Lucas gol de adentro. Lucas. Que ben está xogando a Sar cos amagos para darlle continuidade. Sar está a facer un partido, Charlie, moi completo, en defensa, en ataque. Vimos este ataque como vio a contragol, unha boa resposta no repregue de 6 do Nadal, pero ainda así, que decías ti, con varios amagos e con circulación rápida de balón, toparon unha ocasión clarísima para poñer este 8-15. Que ven esa finta de Xoán. Individual. Ollo que para Cadilla, volve Cameselle, que lle busca por arriba. Bonito gol de Cameselle. Moi bo detalle deste xogador do 6 do Nadal. Non o poden ver en pantalla, pero agora mesmo Cadilla está un pouco, vamos a decir, xurando en arameo. A ver se non lle volve a colar un gol como este. Move o balón a Sar. Balón para Imanol. Tenta Iago buscar ese 2-2. Que ben, moi ben a man aí. Ahora de Santi, busca Imanol de novo. Que ben ganado, Lucas que busca. Moi ben a axuda de Xavi. Parada de Gerard. Posta de Gerard. Entrou. Vaya. A ver se vemos a xogada repetida. A verdad que digna de repetición. Moi boa parada de Gerard Conil. Moi boa. Vamos a ver. Lamentablemente non podemos ver esa xogada repetida. Pero ese balón que casi toca. Que casi toca o teito do Vila de Noia. E co bote que se foi para dentro. Que pon o 9-16 no marcador. Vamos a ver como fai.
Agora os 6 do Nadal, que está moi intenso, Gabo, eu penso que están desarticulando moi ben o ataque dos 6 do Nadal, Iván. Que ben, ahora Lucas. Sí. Ui. Pique de perder. Están facendo moi ben. Buah, ¡Qué ese ben! lanzamento, vaya parada de Dani Cadilla. Outra máis, A ese lanzamento de Sohan, E vemos que non lo vamos a conta, pero non son poucas, Charlie. non son poucas, non? A verdade que é o protagonista de que o partido vaya como vaya ahora mismo está sendo a boa defensa da SAR e sobre todo a efectividade de Cadiña de cara a portería. Moi ben, que ben sigue, moi ben, rápido Gabo. balón a SAR. E falábamos ao principio, por moito que estivera ese resultado de 27-18 na primeira volta, pois mira. Sí, mira, al final está respondendo a SAR neste momento da tempada, non? E agora solicita tempo morto para preparar este último ataque minuto, defensa. Manu Fernández. Vamos a ver que di A ver se o podemos escoitar. o adestrador da SAR. Parece que seguimos tendo aquí un pequeno problema. Co micro dos adestradores. Ya sabendes que isto causa do directo, suele Sí, pasar, suele pasar. Soy pasar, sí. Non hai problema, pero bueno, podemos descifrar un poquinho o que está dicindo agora Manu Fernández. Manu Fernández, que seguramente lles vai pedir aos seus xogadores que fallan un ataque un poquinho máis largo para arañar un par de segundos. Arañar tempo, queda un minuto, van con un +7 no marcador. E vamos a ver tamén, seguramente, o 6 do Nadal que quere recuperar o balón ou tentar que o ataque sea o máis rápido posible para poder ter a opción de marcharse con un 10-12-6 ao descanso que, Sí, a ver, que cambiaría un poquinho tamén, non? Bueno, a SAR vai intentar pasar con un +8, Sei do Nadal intentará ir con un -6, non? Intentar recurtar diferencias. A SAR vai loitar por ir ao descanso na máxima diferencia do encontro. E ollo que entrando neste último minuto, no caso de que non ataquen, vamos a ver seguramente como os colexados levantan a man rápido, porque isto será a tónica que van seguir como están seguindo durante toda a tempada cara aos últimos 5 ou 4 minutos do partido. E isto hai que marcalo agora. Vemos como move a SAR, xa anticipábamos, move aí de lado a lado, busca Lucas, se levanta Imanol de novo e se lle escapa. Lanzamento fortísimo alto. E agora ten un ataque, ten 40 segundos, 40 moi ben segundos, Carlos, que frenando. Pon Carlos un pouco de calma neste último ataque de Sei do Nadal. Vamos a ver agora. Busca Xoán. Xoán para Carlos. Moi ben ese corte de Santi. Non hai nada. Moi ben, de volta aí. Xoán que filtra. Gol de Samuel Couto. Saca rápido a Sarollo, que Samuel se quedou atrás. Busca ese. Ai, que ben. Falta en ataque. Saca Gerard. Ollo que ainda pode meter gol. O 6 de Nadal, 5. ¡Qué bien! ¡Uy! ¿Cómo responde Dani Cadilla? Ese balón que se va remata esta primeira metade. Un lanzamento claro. Que din. Ollo, que pode haber un lanzamento dende a línea de banda, Pode haber un lanzamento dende a línea de banda. Non o lanzan. Porque o balón dar no techo podese sacar de banda, dende donde marque o colexado, e remata esta primeira metade. Vamos ao descanso, 10-16. Moi ben a SAR. A SAR, a verdade que vamos dicindo xa todo ao longo desta primeira metade. Moi ben en defensa, está espectacular. Con ocasións tamén moi claras en ataque. E vamos a ver que apreciacións fan os diferentes equipos. Vémonos na segunda metade.
Bueno, hola a todos, estou aquí no descanso deste encontro tan emocionante. Bueno, estou aquí con Aitor. Aitor, contame, a que equipo vestí animar? A ver, que non me queda moi claro. Azar. Aitor, mira, ti claro, ves animar a Sar, ti es de Redondela, iso está moi lonxe, non? Sí. Aitor, a que hora te levantaches esta mañá? As 8, creo. As 8, pero iso é super temprano. Sí. Aitor, como estás pasando nesta semifinal? Moi ben. Aitor, ti, a ver, eu teño aquí un pensamento. Estás todas as fin de semana no pabillón? Sí. Entón, ti xa sabes o que é animar aí a tope o teu equipo e estar cun ambiente increíble. Isto que che está a parecer? Pois moi emocionante. E o partido, que tal? Como ves o teu equipo? E ti pensas que isto vai a bo porto, non? Que o levades ou non? Sí. Co equipo a tope, verdad, Aitor? Sí. Pois nada, disfrutar desta segunda parte, verdad? E a pasalo super ben. Sí. Nada, deixámonos agora coa segunda metade deste emocionante encontro entre o Mobility Sar e o Magope 6 do Nadal. Pois retomamos xa a retransmisión vendo os 6 do Nadal en pantalla tras esta divertida entrevista que lle acaba de facer Katia Aitor, Sí. este rapaz de Redondela que madrugou para vir a animar o seu equipo. Vemos, non o poden ver, pero nos aquí a nosa esquerda temos a afición da SAR que se pode camuflar incluso con algún do Xiria, Sí, hai moito verde Moito nesta parte verde. esquerda do Vila de Noia. E a dereita que xa temos tamén os xogadores familiares tamén, algún xogador da base do 6 do Nadal. E un pouquiño máis alá están xa os xogadores do seguinte encontro. Xa está aí. Sí, xa chegaron Os xogadores do Guardés. Do Guardés. E vamos a ver que puntualizacións deron os dous adestradores. Vamos a ver como sai o 6 do Nadal, que agora é o que ten que arriscar un pouquiño máis. E vamos a ver como se sigue planteando, porque a verdad que a SAR saliu moi ben. Sigue Cadilla animando os seus compañeiros. Vemos que hai un cambio de portería, aínda que xa acabou Gerard aí ao inicio da segunda. Sí, entra agora Gerard Conil na portería do equipo de 6 do Nadal. Que rematou, ¿no? Decíamos, rematou aí a primeira Sí, metade. rematou a primeira metade. E continúa despois desa, recordamos, parada que foi arriba, que botou, que volveu a entrar. Vamos a ver como vai agora o partido. Sale 6-0 agora, en vez de David. Temos a Santi no centro da defensa con Gallo. Segundos para Marcos Eliros con Joan e Cameselle nos exteriores. Gabo ahora que é o encargado de dirixir o ataque. Boa defensa de Jorge Gallo. Sube un puntiño a defensa, ten que facelo 6 do Sí, Nadal, ten que, se quere. a ver, ten que subir un poquinho de intensidade en defensa. Moi ben tocado, aí vai Leiros con Gabo, que ven a finta, que ven Santi axudando. Ese balón que se vai fora. E ollo como vai facer esta saída. Parece que está un puntiño máis activo. Sí, o parece 6 do que Nadal, iniciou a segunda metade con máis ímpetu defensivo o equipo vigués, o equipo de Coia. A ver como responde neste ataque. Balón de Noguerol para Marcos, que continúa aí para Xoán, que busca finta de brazo. Moi ben a defensa e gol. Gol. Que ven como ese contacto non acabou de ser todo determinante que tiña que haber sido. Boa anotación de Xoán. Juan Otero. Moi ben, sigue o balón aí. Bueno, que o bate ben, por alto. Moi ben. Aquí acaba de facer Gabriel ese lanzamento frouxiño por riba das mans de Gerard. De Boa novo resposta de Noguerol. O partido está a volver un pouco loco agora, Sí, volvise o primeiro minuto e medio desta segunda metade moi Acelerado, non? acelerado, con moito ritmo, con 3 goles xa.
12-12 a 7. Decíamos que se os Seis do Nadal quere ter opcións no partido. Ten que salir así. Efectivamente, ten que buscar outra cosa, ten que facer fronte a unha renta de menos 6 goles. Ten que Moi remar ben. moito esta segunda Que ben a man de Xoán. Ollo que rouba o balón Leiros. Sí, que recupera o balón Seis do Nadal. Sí, pues empeza moi intenso na defensa o equipo vigués. Sigue Xoán, balón. Como saliu aí fortísimo Sí, Iago Docal, sí, hai sí, dos sí. minutos claros. Moi claros por ese golpe. Moi intenso o defensor, pero a verdade que son 2 Sí, minutos. son 2 minutos clarísimos. Vemos aí a repetición. Pues sube moi ben esa Moi finta. A man do xogador de Redondela que vai a cara do capitán do xogador que fixo o sorteo de Marcos Domínguez do Seis do Nadal. Superioridade para o Seis do Nadal que filtra moi ben a Gallo. Ai, Balón ao poste, bola para o Seis do Nadal outra vez. Xoga Xoán. mago ese lanzamento de Gallo. E aí que se manca Swan. Que hubo un golpe. Que huye encima Alexandre Cernadas sobre o brazo esquerdo de Swan. Vemos que Eso necesita se- asistencia. Vamos a ver agora aquí a repetición. Busca aí. Cartón amarelo. E aí na caída. Sai Sí, moi dolorido Swan. na caída. Caíulle xusto Calle encima. encima susto Cernadas. Iso doe moitísimo. De feito sai con moita cara de dolor, con moitos gestos. Pois ollo porque o Seis do Nadal perdeu a 2 xogadores. Sí, sería o Tenemos- segundo, o sea, perdiu o central na primeira metade. Alberto Bao non, Alberto Bao na primeira xogada do encontro. que esperamos que non sexa nada, non o miramos. Esperamos que agora o de Xoán tampouco sexa nada. Que ben Iván nese roubo de balón. Recordamos que a Sar ten un xogador menos. Lanza. Por aí, Ese Goto golpe franco. Ya por aí. Goto Franco previo. Sale Noguerolo, cambio rápido. Mientras tamén Cadilla abandona portería. Santi. Vamos a ver agora como ordena a Sar que é o conxunto que leva pois as dúas As dúas exclusións, ¿no? iba a decir, a segunda inferioridade numérica para Sar. Vacía portería, entendemos que será Gabriel agora o extremo da Sar que empeña o cambio. Boa resposta defensiva de Seis do Nadal. Sacan aí, ollo, se Gabriel acaba de ir o Outro Ollo. lado, aí, balón, se vai o Pau. balón Aí. para moi ben Gerard dicindo que Que sí que é correcto ese Que- balón para esa indicación Sar. dos colexados. Vamos a ver agora outro ataque novo, ollo que se vai indo tamén a. Van pasando os segundos, isto vai a favor da Sar de Redondela. Vamos a ver que preparan. Busca a Imanol, que quere fintar de brazos, se eleva moi ben a finta, traslada a Gabriel, que renuncia ao chut. Ollo eses Defensivo, golpes que estaba vendo aí, golpe. moi ben, filtra, moi ben a defensa do 6 que ten a portería Valeira, non se percata Gerard, lanza dentro. General Conil. Ollo que hubo un golpe. Ven Gabriel o Queixase cair. Gabriel Martínez, dombreiro esquerdo. Vamos a ver. Salen as asistencias. Pode ser que fora o cair. Eu creo que tamén volve a ser así na caída que se golpea no ombro. 3 ataques. Sale Miramos aquí a enfadadísimo repetición. Pode ser aquí. Un pequeno Trastabillouse. toque, Aí, cae aí sobre o ombro, co nese brazo momento. pechado. Eh, Igual aí. É complicado. É Sí, complicado igual esas se caídas. golpea. Esas caídas son perigosas, cae con todo o peso nese sombreiro dereito. E imos lá. Vamos aí. Estáse limpiando a pista. Vamos a ver. Aí. Que Xa preparan. a primeira metade foi intensa, pero esta segunda empeza con outro ritmo, outra intensidade, con máis Con máis ímpetu, non? Por parte do con máis Seis do Nadal. ímpetu. A afición tamén está a aportar a súa parte. E vemos que de un +6 co que se marchou o descanso a Sar, ahora temos Sí, un +3. Máis 4. +4, perdón. A matemática, Charlie. Eu son de letras. Pero, ollo, como está defendendo agora o Seis do Nadal. Moi ben aí. Que ben, están tocando moi ben agora os xogadores do Seis do Nadal, recibindo arriba. Balón ao extremo. Que ben a parada de Gerard. 7 metros. E moi ben pitado porque foi exactamente a mesma acción que lle pitan na primeira metade a Gallo. Correcto. Exactamente a mesma, nunha ubicación diferente
do campo, Sí, pero pero exactamente, é exactamente a mesma posición. Moi boa resposta de Gerard Conil, que detivo ese balón en caída. E vamos a ver, Cernadas que agora é o encargado de lanzar. Por baixo a Que marca o Gerard. gol. O extremo dereito, extremo esquerdo que agora fai tarefas de segundo. Sí, xoga en todas as posicións posibles. Faltará xogar na portería. Tamén. E seguro que con motivado que está o fai ben tamén. Seguramente. Move balón o 6 de Nadal. Vemos aí esta primeira línea que está asumindo tamén. Noguerol, Marcos están asumindo moi ben o rol. Que ven ese balón para Cameselle. Boa resposta aquí no exterior da defensa. E Imanole. Quizás esa parte máis dúa que ven Noguerol de novo. Momento de Noguerol. Saca rápido a Azar ao contragol. Como fixeron tamén na primeira metade. Bo repregue de 6 do Nadal. Que ven, intentan buscar aí o… encontrar un erro, un oco polo que se poda meter nesa defensa que está moito mellor plantada, decimos, nestes primeiros 6 minutos. Ten outra cara a defensa viguesa. Que vamos a ver agora. Iván pide abrir. Manda un. Vamos a ver como fai. Buscará un para un. Que ven. Para Gallo. Ollo que está Imanol solo para un. Que ven. Parada, non? Golpe Franco. Pero moi boa parada de Gerard. Ollo que está tocando moito os balóns. Está tamén poñendo outra cara o encontro. E vamos a ver moi ben Gallo aí. Que ben. Recupera Leirós. E que ben o conxunto. Bo gol de Adrián Leirós, que bate por riba a Dani Cadilla. Moi ben chegado ese balón ao extremo. Boa resposta ahora no extremo. En a caída, el solo. Sí. Queixase, ollo que non pode correr aí o xogador da SAR. Penso que foi na caída. Vai coseando Manu Pérez. Intenta gañar entre 1 e 2. O golpe foi fora. Golpe Franco. E vemos que agora xa… Aquí está a repetición. Lanza solo. Sí, na caída. Foi el solo caíndo. Aí na cadera, non? Quédelle como clavada a perna esquerda. No momento no que apoya para caer. Pero bueno, sigue en pista Manu Pérez. Este partido, como decía Jorge al principio, partido para valientes, e non se quere perder. Así que vamos, que venga impar de Iván, por favor, cómo está defendiendo a SAR. Esas impares están saliendo muy bien, está frenando muy bien. Está recuperando a intensidad defensiva da primeira metade do equipo redondelán. Vamos a ver, cambia Carlos, entendemos que porque Xoán está… Nos alegramos de que pueda volver a salir. Sí, correcto, volve Xoán Otero. Aviso de pasivo. Se levantará aí. Xoán. Que ven. Está tamén pasivo. Levan un pase, se non recordamos mal. Que ven aí Noguerol. Pois sí, que bate, chega a tocar Dani Cadilla, pero o gol de Noguerol. Que buscou moi ben. E iso son puntualizacións que fan os adestradores. Falábamos de que os segundos da SAR subían moito. Aí vai Cernadas. Pisando. Pisando. E corre o 6 do Nadal. Ollo que Cernadas quédase protestando co árbitro. Busca aí Marcos o 1 para 1. Moi ben parado por parte de Iago. Moi ben parado. Defensa ahora de SAR. Hai unha pequeniña diferencia con respecto á primeira metade no contragol de SAR, que sigue intentando sacar Dani Cadilla rápido a eses contragoles. Está a responder SAR na defensa moito máis rápido tamén 6 do Nadal. Non está a topar esas ocasións claras o equipo de Redondela. Escapouse o balón. Iso eu penso, voume atrever a decir que iso é por… Ollo, aí penso que se equivoca Iván, laméntase o propio xogador. Date de conta de que se laméntase o propio xogador. Iba a decir que a SAR na primeira metade subiu moi ben o contragol porque sube o balón cara ao seu lado dereito para que apreten… cara ao seu lado esquerdo para que aprete Imanol o centro, e resulta que agora ese o lado no que sale o cambio do defensor do 6 do Nadal. Hai esa pequena diferencia. E pode retardalle un pouquiño ese poder xogar da maneira que queren. Ollo que parecía que perdió o balón, moi ben a defensa. 7 metros moi claros para esa defensa interior. Decíamos que esos balóns filtrados a Carballido, que é un xogador dificilísimo de defender, con un centro de gravedade moi baixo que se eses balóns retorce. abaixo, con Santi e Gallo na defensa, que son defensores moi altos, obligalles tamén a… Que se retorce, se revolve con esa facilidade. Que ben Cernadas no lanzamento.
6 de 6 en 7 metros de azar, 6 de 6. Os 4 de Iván na primeira metade. Estes dos de Estes Cernadas dos de nesta Cernadas. segunda. Falan aí Gerard cos compañeiros do banquillo para tentar buscarlle unha solución, non? A ver que poden facer con estes 7 metros. Sí, non están a topar fácil. Se aprobaron os dous porteiros a intentar deter. E vemos aí que ven Noguerol que se volve a levantar, busca o chut moi ben o blocaxe Recupera de Cernadas, Lucas. ese contragolpe. Balón para Iago. ¡Uy! Que pasou aí? Que ese balón foi altísimo. Estes lanzamentos, estes erros danlle moito aire aos equipos. Neste caso, 6 do Nadal cando quere buscar, pero a defensa da SAR está moi ben. Está a un nivel impresionante. Moi ben, con moitas pernas. Balón que se vai fora, queda para SAR. Toma con calma Dani Cadilla. Vamos a ver agora. Porque agora seguramente van a empezar a SAR a querer calmar o partido un pouco. Xa entramos no… Vamos a chegar ao Ecuador desta segunda metade. Algo menos de 20 minutos. Ten toda a ventaxa. E os 6 que ven, Lucas. Moi ben o contacto. Contacto. Sí, a SAR está a defender moi ben. Se encontra moi cómodo nesa faceta do encontro. Ten un marcador a favor. Ataca tamén con bastante boas opcións. Está facendo, a verdad, que un partido moi completo. Sí, un partido moi completo. Sei do Nadal tampouco está recortando diferencias, pero a mellor non ao ritmo que tiñan que facelo. Que tiñan que facelo para, sobre todo de cara a SAR, para ver peligrar o seu encontro. E que ben Imanol, ahora levou un golpe Marcos sin querer. Ollo que ataca Xoán, balón para Gallo. E aí había 4 defensores con Jorge Gallo. É moi difícil que os pivotes atopen balóns e ocasións claras de gol. E máis con defensas duras, como estamos vendo agora nestas… En ambas áreas, non? Nesta segunda metade desta primeira semifinal da Final Four de primeira autonómica que enfronta o SAR e os 6 do Nadal. E vamos a decir que Alberto Bao volveu a pista. Alegrámonos. Sí, ese sí que é unha moi boa noticia. Nova. Para todos, para nós como espectadores e sobre todo para os 6 do Nadal. Un xogador que se mancou na primeira xogada do encontro. O central Alberto Bao. Aí o vemos. Moi ben, que ben continuado o balón caro extremo. Moi xogador de Leirós. E xa lle estaba esperando de novo Cadilla nese lanzamento largo abaixo, Cadilla, verdad que é un xogador… Lee moi ben os partidos. Que ben, Imanol. Xogada, Que ben, Imanol, como está este lateral. Que partido está a facer Imanol Cobián Martínez, o lateral de SAR. Non están a descifrar os lanzamentos porque que errou un, pero porque o lanzou fora. Sí, pero porque xa lanza con moita forza, con moitísima facilidade. Nin a defensa é capaz de estar na blocaxe, o portero non lee tampouco ben esos lanzamentos. Alberto Bao que lle está dando outro aire ao encontro e sobre todo o ataque dos 6 do Nadal que parecía que estaba un pouquiño sen ideas, O que falábamos na primeira metade, non? Como se lle pode ir ao trasto o plan de partido que trae a 6 do Nadal cando no primeiro minuto de encontro se te lesiona o teu central titular, non? Exacto. Iso tamén é un palo por xogadores. Ainda así, temos que decir que Noguerol respondeu moi ben. Moi ben, porque asumiu, meteu… leva 4 ou 5 goles neste encontro. E moi ben Lucas buscando ese bloqueo. Moi ben ese bloqueo, neste caso de Carballido, responde moi ben Lucas. Está tardando tamén en acoplarse, non? Os centrales defensivos volven Noguerol a pista, balón para Cameselle. Tapoulle todo. E agora o máis listo da clase que foi Adrián Leirós. Foi Leirós. Responde a… Que no seu quinto lanzamento… lanzamento xa batiu a Cadilla. Vemos aí, está Marcos no chan despois de un golpe. Vamos a velo ahora. Penso que é un fortuito de lance da finta. Non pasa absolutamente nada. O atacante de pero SAR. O golpe é duro. O golpe é duro. Esperamos que se poida recuperar o xogador dos 6 de Nadal. Entran as asistencias, o que quere decir que van a ser 3 ataques fora por parte do xogador. Xa sale Carlos aí a prepararse. Vais a retirar Marcos Domínguez, non? Sí, Marcos. E Alberto Bau tamén para que entre Xoán. Oye, foi un golpe sen querer na cara de Marcos que se vai pues, con cara de un pouco de mareado, non? Sí. Parece.
Volve Alberto Bao a campo. Temos aí os ánimos que lle dan os seus compañeiros. Eu creo que teño a sensación de que Jorge debe estar probando tamén como se encontra Alberto Bao, porque mandou no salir oro a cambio. Entrou Xuan. 7 metros por… Desde o que pode ver de aquí, quedou así como intercambiando unhas palabras co propio Alberto Bao. Debe estar probando, non se Pode deben, ser. non se debe encontrar de todo cómodo. Vemos a repetición. Vamos a ver aí. Parece que estaba ben colocado o defensor, pero bueno, se decretan igual os 7 metros. Tamén nós non podemos ver precisamente se estaba dentro da área, non? Se estaba pisando o xogador. Cernadas que lle ofrece o balón a Andrea. Andrea di que non. Vamos a ver agora quen é o gañador deste duelo. E outra vez Cernadas que celebra con pasión, con coraxe, non, este gol. Con moito ímpetu. 7 de 7 en 7 metros. E que se vai aí ao banquillo. Que ven a man ahora de Yago. Pasa Imanol que quere ir cara adiante. Balón para Lucas que ten solo ali o seu compañeiro. Que ven. Boa parada. Que ven o amago, que ven a parada. Que ven o amago, que ven a parada aí. Boa resposta de Gerard Conil. O lanzamiento de Manuel Pérez. Ahora ataca Carlos. Non hai respiro nestes minutos de encontro. Balón para Alberto Bao que lle… Como está a mover ahora, moi ben os seis do Nadal. Calman ahora un pouquiño. Carlos que lle cede o control do partido a Alberto Bao. E tempo morto dos seis do Nadal. Tempo morto que pide Jorge Fernández. Minuto 16. Ahora sí que podemos escoitar. Vamos a ver qué di Jorge. Hay que llegar a atacar, recuperar el balón, atacar. Y no podemos perder la oportunidad de que llegan en el repliegue. Están todos hundidos, esperando, con miedo. Se han quedado cojones y ha llegado el balón 2 veces por delante nuestra y nunca no fue para adelante. Atacarla esa, tíos. Si queréis tiempo para descansar en subir ahora, marcáis el gol, suben despacio, mueven aquí medio minuto, no pasa nada. Chicos, tenemos que empezar ya en la subida a presionar. ¿Sí? Y la subida a presionar no puede estar Alberto en la pista. ¿Vale? Pero tiene que haber un cambio. ¿De acuerdo? Y tenemos que presionar de verdad. Los tres tíos que van arriba tienen que ir arriba de verdad. Tienen que presionar encima. Y el jugador que se queda tiene que estar pendiente de líneas de pase, pero no seguir a nadie. Está pendiente de líneas. ¿Vale? Vamos a recuperar un poquito más. Vamos a meternos a 3 a 4. Venga. 14 minutos por partido. Explicando yo aos xogadores que tiñan que presionar un poquinho máis en defensa, que se fan iso ten que haber un cambio por o cual Alberto non vai poder estar en pista, entón vai a ter que darlle un poquinho máis de mobilidade. Vamos a ver que indicacións deu Asar, pero Asar a verdad que está moi ben plantado en defensa, así que entendo que se o tempo morto de Asar sería, pois chicos, seguimos facendo o que estábamos a facer, ¿no? Mantemos o plan. Efectivamente, moi ben, Gallo. 7 metros, moi ben. Moi boa xogada de Alberto Bao sobre Gallo. E moi ben esos cortes hacia a zona de balón dos pivotes fan moito daño. Vamos a ver agora. Aí Cadilla. O propio Alberto Bao. Bao. Estaba colocado. Moi ben Cadilla facendo o xogo este. O seu xogo. Alberto Bao contra Cadilla. Vamos a ver se quen de superalo. Sí. Vemos que Alberto Bao non lle temblou o pulso por mirar diante a Cadilla, que estaba parando todos os 7 metros. E agora os 6 do Nadal, que leva un 2 de 5 en 7 metros. Sí, ahora sí. 2 de 5. Segundo gol de 7 metros que anota el equipo vigués. Balón para Gabo en este nuevo ataque. ¡Qué ven! ¡Que lanza Cazurda! Pollo. Esto, balonmán de salón. Con ese bloqueo, ese lanzamiento Cazurda de Gabo. Ahí va Alberto Bao para Noguerol. Levantarase Carlos, que busca Chuco. E ven o gol. E Ollo a sanción. Ollo a sanción. Moi ben. Moi ben. Deixado o gol. Está ben indicado de seguir a xogada o colexiado, pero tamén hai unha… Hai un contacto claro, evidente. Contacto clarísimo no aire. No momento do lanzamento. E Yago, que se coloca con 2 exclusións. Sí. Puntos defensores centrales, defensores que tengan 2 exclusións. Vamos aí. Volve a vaciar portería. Que foi un momento no que antes os 6 do Nadal na superioridade recortou aí, puxose a eses 3 goles. Sí. Volve a vaciar portería a Asar. Vamos a ver, encarando estes últimos 13 minutos, 20-25. Vamos a ver como vai. Move Asar con calma. Ollo que se non atacan
van a levantar seguramente o pasivos colexiados. Máis intensos ahora. Solicita tamén aí Jorge. Moi ben. Piden os pasos, non os conceden. Balón para Sar, pasivo, levantan xa. Imanol que se zafa e gol. Individual de Imanol. Da Sar, que celebra ca afición. Balón para Gallo, o poste. Madeira. Qué mago ese lanzamento de Jorge Gallo, que se vaya a Madeira. E se decíamos que o contraataque que antes fallou Iago por riba da portería lle daba aire o 6 do Nadal e que lle motivaba un pouquinho máis a seguir, este fallo Este fallo xa é o revés, xusto non? contrario. É xusto contrario e facilítalle, non? Tamén a labor a Sar, que agora pode facer outra vez un ataque largo. Sí, un ataque largo, intentar que pasen un segundo nesta inferioridade numérica. Mago ese lanzamento de Moi ben, Jorge Gallo, moi ben. Oi, que ben se zafa Imanol. Buah. Outra vez que ben está xogando. Imanol está a facer un partido un ataque realmente soberbio. Sí, sí, a verdad que sí. Y ahora Agora sí, portería sí. vacía, así que entra. Alberto Bao, ollo que lanzou, meteulle unha patada. Unha patada ali ao E iso a poden, valla. e iso poden ser sancionado por parte Sí, dos pode ser colexiados. sancionado por parte dos colexiados. Pero parece ser que non o viu ningún, por tanto, se non se mira, non se sanciona. Vamos a ver agora cando estarán a piques de recuperar xa os xogador excluído Azar. Levanta, que ben Lucas, que xoga con Alberto. E ollo, xa iba outra vez. Agora non pasou. Xa estaba pendiente Gerard con él, pero moi ben aí, coméndolle todo o espacio dese lanzamento pivote. E moi ben a xogada, moi ben filtrado ese balón. Alberto Carballido. Deteñen aí. Vai sacar aí. Vemos a Samuel que colle o pivote. Noguerol para Alberto Bao. Está tendo moito máis dinamismo o ataque do 6 do Nadal agora. Levántase Noguerol. Para Cadilla. Outra vez. Para Cadilla outra vez. A ver se non podemos decir que novedad, porque leva parando desde no o primer minuto. todo encontro. E vamos a ver agora. Pois vamos a entrar nos últimos 10 minutos, Sí, últimos 10 minutos de encontro. Estes encontros sempre se deciden nestes últimos 10 minutos, sempre. E vamos a ver agora, sale Javi Rivas aí, unha primeira línea moita máis baixiña, moita máis fintadora contra unha defensa moita máis pesada, non? Máis, digamos, máis estática do 6 do Nadal, pero moi ben agora Leirós. Con moita máis mobilidade a defensa de 6 do Nadal. Moi ben, Gallo. Aí de Gallo. Ollo, non confundamos intensidade con agresividade, que isto pode tornar a aspectos que non queremos ver. E vamos a ver agora. Moi ben aí Samuel, que ven o cambio de oponente, busca Rivas, que ven aí. Moi ben aí esta defensa de Carlos Fernández. Le van un pase, que ven Rivas. Pasos ahora, non, están moi ben señalados, Ollo Gerard, que busca. Leirós. Que ven ese toque, que ese toqueciño de nada. Ese protesta por frustración, penso, de Leirós, sí, que quería collelo. Non hai nada, ese toqueciño do defensor de Azar. E decíamos, a xogada de antes, a que pitan pasos, están perfectamente pitados porque Javi Rivas non busca lanzar, busca quedarse ca falta, estamos en pasivo, hai que buscar portería, non busca caer. Correcto. No, está perfectamente sinalado polos colexiados. Busca Gabo aí, atacar, lanza Gabo. É o que ten a veteranía, Sí, que con toda a calma do mundo. Non se puxo nervioso para nada, busca Xoán aí. Que ben, moi ben. Aí hasta Cameselle. Que ben supera, Superou aquí a Dani Cadilla. Moi ben este xogador. Pau Longo. Boa anotación de Álvaro Cameselle. 22-28. Vamos a entrar no minuto 22 desta segunda metade. Xa está collendo outro color. Xa. E co cambio defensivo vemos que Manuel Fernández pide tempo morto. A ver que indicación lle dá para estes últimos minutos. Vale, Alan, entras ahora, ¿vale? Cambia. Muy profundo, 5-1 muy profundo. No pasa nada. No pasa nada. Quedo aquí. Podemos jugar un 5 con un montón de espacio. Por eso, pero hace falta que apoyemos. Vale, extremos, el damos cáncer es iniciar. Damos un. Vengo a dar un apoyo. Si me presionan el extremo, si me presionan el pase lateral,
Aquí hay un montón de espacio. Iba a haber un 3 con poco desplazamiento lateral, ¿vale? Con confianza. Voy al 1 para 1, tengo espacio. Si me hace falta, pasa nada. El error es ir al Gallo, que es el más intenso en defensa. Vamos a jugar en zona de que no esté Gallo. Santi, los dos. Vale, chicos, venga, va. Con calma, Quedan 8 minutos, hay que... Moi ben as indicacións de Manu Fernández dicindo aos xogadores, oye, mira, temos a defensa moi adiantada, podemos xogar un 5 para 5 atrás, e aí moi ben Iván, recordamos, central experimentado xa con moitos anos en categoría nacional, en categoría autonómica, dicindo, perfecto, pois entón, facemos ese 5 para 5 e non buscamos a Gallo, que é o defensor máis intenso. Vamos a propiciar esas axudas de Gallo para poder ter continuidade. Eu penso que o Seixo do Nadal vai subir un poquinho máis a defensa, e tamén a última puntualización que non sei se pudestes escoitar, que decía non fagamos ataques de 5 segundos. Isto é o que provocan este tipo de defensas, que se fagan ataques máis rápidos, e vamos a ver se Asar non perde tanto long, xa baixa a defensa Seixo do Nadal. Vemos que agora aí Asar vai se encontrar cómodo, seguramente vai a buscar un poquinho máis algún golpe franco que outro, moi ben Javi Rivas. Ese lanzamento, 7 metros, se o deixa continuar, está moi ben indicado. Dice Carlos, lle dá a Carlos o ok aos árbitros por esa axuda, non? E vamos a ver que volve Iván. A ver se non se esqueceu de como se tiraban os lanzamentos de 7 metros. Pues nada. Non se Ni lo esqueceu. máis mínimo. Estaba tirando ellos Alexandre Cernadas. Moi ben, moi acertadamente. E aí, que falando do mesmo, sigue defendendo o mesmo nivel de intensidade do minuto 1. Este 22-29 que lle vai costar o Seixo do Nadal, Horrores. Que ben. Bo lanzamento ahora sí de Carlos Fernández. E vamos a ver ahora a Gabo, que quere apretar, busca a Iago. E outro. Que a sorte tamén forma parte Deste xogo. deste deporte. E Que magua. elevan 2 tantos así, Sí, dos tantos coa desa fortuna. Moi ben, aí que ben Alberto Boa Bao. xogada. Esa xogada foi máis, digamos, de balonmano playa que de balonmano pista. Ese salto, Sí. recepción arriba, balón a Gallo. Perdón, a Samuel Couto. Samuel Couto. E ollo que moi interesante. Cambian o porteiro, Cambia entra o porteiro. Pablo Sánchez. Entra Pablo Sánchez. Últimos 7 minutos de encontro. Moi ben a rotación que fixo Asar, Ollo que meteu a todos os xogadores en pista, en dinámica. E vamos a ver agora como levan estes últimos minutos de encontro, Eu penso que tamén moi acertado por parte do adestrador da Asar. Aviso de Pisando, pasivo. moi ben. Pisando. Colle o balón dentro da área. Porque tamén é unha maneira do mellor de evitar, non, que esa veteranía que ten Cadilla se poida transformar. ¡Wow! Gol. O balón. Non hai, ollo que non hai 2 minutos por ese lanzamento. O ser indicados o 7 metros, non vai haber 2 minutos por lanzador. Isto queremos decirlo claro, porque son 2 minutos. Sí, hay 2 minutos Son 2 para minutos no defensa. golpe, o desestabiliza. Mala sorte ese lanzamento. Xa o sabe os porteiros. E vamos a ver agora Va a adelantar este duelo de para Alberto Bao. contra Pablo Sánchez. Dicen que cada vez que lle dan un balonazo na cara a un porteiro, para. Non Pois sabemos, a ver se acerto. non sabemos se iso se vai transformar en realidade. E a ver agora, indican a execución dos 7 metros. Pois casi. Sí, casi, Casi, casi. Non está desencaminado ese. Tocou uno. Laméntase o porteiro da Asar de Redondela. Sube a defensa aí o Seixo do Nadal, que defende casi defensa mixta tanto a Iván como a Javi Rivas. Ahora cambian con Imanol. Penso que se equivoca aí, Carlos. É mellor que se quede con Iván, que é o que máis move o equipo, e deixar a Imanol, no? que está facendo moi bo partido. Que ven Javi sin balón. Que ven Javi sin balón. Que xogada de Rivas. Últimos 5 minutos. Ollo que o encontro está sendo Ahora sí que está sendo un tuya mía, ¿no? Sí, como se suele decir. Un frontón prácticamente para un lado para outro. Este intercambio de goles que lleva moi ben a Asar e moi malo Seixo do Nadal. Seguimos con esos 5 goles, ¿no? Ahora sí, non me fallaron as contas. Ahora sí, perfectamente a resta. 5 goles. Vamos aí, moi ben sin balón, Cernadas. Iso é o que ten que facer, é o que falábamos xusto antes. Deixar decidir, entre comillas, a Imanol, porque vai ser un xogador que
que seguramente lance desde esas posiciones va a ser más Vale, complicado. Alberto Bao. 27-31. A 4 tantos agora, quedan 4 minutos. Ollo que se pon interesante todo isto, moito ritmo, xa se nota. Esta defensa Azar. arriba. E aí moi arriba. ben, esas dúas mixtas, tanto Iván como Javi Rivas. Sin porteiro, Azar. Moi ben, esa Manol. continuidade do extremo que ven. E que Boa paradón! resposta. Que paradón de Andrea. Tropeza Gabriel, o defensor de Azar. Ollo que entra Xoan, balón para Samu. E golpe franco. Ollo que se poden por a 3 a falta de 4 minutos. Falta de 4 minutos. Intentaban recuperar a… Sí, ollo. Levou un golpe ca rodilla no momento da finta, levou un golpe e ten que respirar un pouquiño. Xoan Otero. Ollo que este parón non lle… Aí, ese golpe aí que caiu xusto nas costillas. Pero este parón non lle ven nada ben o Sergio Nadal, que estaba nunha dinámica de nesa recuperar… dinámica de velocidade, Exacto. de darlle ritmo ao encontro, que é xusto o contrario do que quere ahora mismo a Azar, ¿no? Que parar o partido, que pasen os segundos o máis rápido posible. Entón este tempo de… Van a baixar as pulsacións. Vamos a ver… E o adestrador Azar, Manuel Fernández, valente, porque continúa con Iago aí no… Iago Docal no centro defensivo. Con Cernadas no outro 3, ¿no? Tanto Gabri aí como Iván, como Javi Rivas. Vamos a ver agora. Temos aí a ese rapaz de Carballo que se achegou para ver esta Final Four en pantalla. Esta Final Four nun Vila de Noia que ten moi bo color, Oye, pues ahora… Seguramente Sí, estes equipos se van a quedar despois a ver a seguinte semifinal. Vai collendo algo máis de corpa, empezarán a chegar os aficionados dos equipos de Guardés, de Rasoeiro. Seguimos ver. Arranca. Vamos a ver aí un xogador menos Azar. Non sei se estarán pendientes aí para un roubo de balón ou algo, pero un xogador menos Azar. Aí o ten. Vemos que Carlos vai cara ao centro. Busca moi ben. Que ben ese bloqueo. Ui, golpe na cara de Cernadas. No. Levantouse moi rápido Carlos, pareceu. Parecía que lle daba así na cara, pero ¿verdad? no peito. Moi ben Carlos, que busca o chut. Vaise por fora. Obviamente Azar toma con máis calma. Pide pasivo. A afección e o Sergio Nadal piden pasivo. Ataca Azar. Moi ben o cambio de Imanol por Lucas, que é un xogador moito máis móvil. Que ben Iván, continúa e queda seca falta, ¿no? Sí, hai golpe franco. Eu penso que tiña que haberse quedado ca falta no momento, parar un pouco máis. E moi ben tamén este tempo morto de Manu Fernández. Eu penso que para volver a tocar as pezas clave, vamos a ver que di o adestrador do equipo de Redondela. Un de aquí
Na seguinte semifinal que enfrontará o Paraíso Rasoeiro Balonmán contra o Mecalia Atlético Guardés en apenas media hora, non? Apenas media hora. Vémonos Xusto logo. para tomar un cafeíño e volver. Ata logo. Vou ir fora, verdad? Para un café, pinchar a música fora, e volver. Vou preparar todo, Vale.